Hoxe en día, quen ten un sitio para aparcar ten un tesouro. O incremento do tráfico nas principais cidades, a peonalización e a escaseza de prazas de aparcamento público fai que estacionar sexa todo un desafío. Quen principalmente o sofren adoitan ser traballadores que teñen que pasar día a día polo calvario de deixar o coche a bo recaudo. En moitos sitios, querer aparcar en horas punta como o mediodía ou a final da tarde supón rematar pasando por caixa. E aquí a oferta é limitada e cara. Os abonos mensuais en aparcadoiros oscilan dende os 60 ata os máis de 200 euros. Ademais, o número de prazas é tan escaso que xa hai aplicacións que che permiten reservar o teu sitio con anterioridade. Uns sitios que, por certo, comezan a quedarse pequenos para o tamaño tan grande dos coches actuais, un fenómeno xa coñecido como autoobesidade. E para quen estea pensando en adquirir unha praza de garaxe, que o pense dúas veces, porque hai moi poucas e a prezo de ouro. O aluguer pode chegar aos 90 euros e comprar unha xa pasa dos 50.000 euros. Pero hai quen o prefire, e é que agora moitas viaxes non rematan cando chegas a destino, senón cando atopas sitio para aparcar. Son caras, hai poucas, por iso compartir plaza de garaxe cada vez é máis común, non? Fronte á estación de Santiago de Compostela, por exemplo, están a 90 euros o mes, ou no centro de Vigo non baixan dos 100 euros anuais. Como funciona e que di a lei sobre compartir praza? Pois dous condutores poden alternar días ou alternar horas sempre que haxa acordo cos propietarios. A regulación principal atópase na Lei de Propiedade Horizontal. Cada propietario pode usar as zonas comuns e as prazas de garaxe respectando os acordos da comunidade. Polo tanto, se se vai compartir unha praza de garaxe ou se aluga a usuarios que a van compartir, pois é recomendable informar a comunidade e, se é posible, deixar constancia por escrito para evitar problemas futuros. Se hai un accidente dentro da praza, haberá que comprobar pois que a póliza cobre os dous vehículos ou que cada usuario ten o seu seguro. E ollo, porque a tendencia vai a máis. Tamén hai quen aluga a praza de garaxe por tramos horarios, como Raquel. Atopou unha praza en García Barbón, no centro de Vigo, de 9:30 a 5:30 da tarde por 50 euros o mes, non, Alba? Sí, Bernardo, unha solución práctica porque, Raquel, moi bo día, ti precisas aparcar sempre nos mesmos tramos horarios, non? Sí, eu necesito aparcar nos mesmos tramos horarios porque teño un traballo onde necesito aparcar sobre todo na zona de mañán. Como se che ocorreu a idea esta de alugar unha plaza de garaxe por horas? Porque era imposible aparcar nas zonas, sobre todo son moi complicadas as zonas do centro de Vigo, conseguín unha plaza compartida con outra persoa e foi a única maneira de poder aparcar nun modo asequible e poder ter o coche en unhas condicións máis ou menos bens e poder estar traballando a súa hora, claro, porque senón non chegas. Claro, que ti pagas 50 euros o mes por alugar esta plaza de garaxe, pois eso, as 8 horas da túa xornada laboral, canto pagarías pois ou nun parking público ou o tempo que perderías dando voltas? Perder dando voltas sería moi complicado, porque perdería máis de unha hora dando voltas porque toda a zona da hora. Nun parque público a xornada completa sale entre 140 e 180 euros e o problema é que estamos nas listas de espera, só hai particulares, nada máis que che poden alquilar esta a única solución. É dicir, para ti supón un aforro enorme e supoño que para a persoa que che aluga a praza, pois que a tiña baleira, pois tamén lle saca beneficio. Pois sí, é unha maneira triste, porque é unha maneira de sacar os cuartos das persoas que estamos traballando, pero a única maneira de poder aparcar sin ter que dar voltas, sin gastar gasoil e buscar unha plaza baleira. Entonces é unha maneira asequible tanto para a outra persoa como para nós, claro. Claro, ademais é algo que me comentabas que xa non é só túa, non? Aquí en Vigo lévase moito isto de alugar as plazas. Pois sí. A maioría da xente que estamos traballando non nos queda outra que buscar unha praza libre ou buscar un parking onde nos aluguen unha praza, que é complicado tamén. Pois a verdade é que é sorprendente, pero compañeiros, grazas, unha maneira pois eso, de aforrar tempo, de aforrar cuartos e tamén pois de sacarlle beneficios e temos unha praza de garaxe baleira. Xa vedes que en cidades como en Vigo estáse a poñer cada vez máis de moda.